Ben, boas noites, boas tardes a todos e gracias por vir a este cara a cara que organiza Bodega Galicia por terceira vez nas eleccións municipais de Ribadeo. Ben, é certo que fai 4 anos o suspender a última hora porque cadrara co terremoto de Lorca, pero bueno, ya que os partidos políticos decidieran de todos os actos electorais e nos tamén pues, suspenderemos o debate. En todo caso, este sería o terceiro debate ou cara a cara dos candidatos ribadenses, o cal xa demostra que é unha costume que se está adquirindo, que é unha costume democrática que é bastante saludable. De momento é unha tradición, pero esperamos que tamén se vaya con esto. Darlle as gracias tamén aos candidatos porque, por asistir aquí a dar a cara precisamente a primeira vez que se reúnen en público para presentar os seus programas electorales a xente, daquela, pues, bueno, agradecerlle esa disponibilidade que mostraron para estar aquí. Voy a explicar brevemente cómo va a ser el debate, así después ya llegué todo el protagonismo. El debate va a consistir en, realmente va a ser más bien una exposición de programa, va a consistir en 4 grandes bloques temáticos y después una última intervención. Los bloques van a ser, todos van a tener la misma duración, los candidatos van a tener al mismo tiempo 20 días, van a ser 2 minutos y medio, que se podría estirar hasta 3, una cosa así. Bueno, seremos flexibles, ¿no? Pero básicamente sería 2 minutos y medio para que nos enseñe muy pesado. O primeiro bloque sería unha diagnose de como está Ribadeo neste momento, o potencial que lle ven, os defectos. O segundo bloque sería falar de turismo, comercio, a praia das catedrais, básicamente, que é un elemento fundamental do mesmo Ribadeo. O terceiro sería servicios sociais, xuventude, deporte, terceira idade. E o cuarto bloque, economía, impostos, xeración de emprego. Despois habría unha última intervención que sería a conclusión para que cada un expoño que considere oportuno e no seu caso que queda o voto. Ben, o orden de intervención vai ser nos 4 primeiros bloques vai empezar Mavi, seguir Marta, despois Roberto, Suso e Fernando e no último bloque será a inversa. En último bloque será empezará Mavi, Marta, Roberto, Suso e correcto, non? Abre os 4 primeiros bloques, abre Fernando, sigue Suso, Roberto, Mavi, e o último, abre Caixa. Ben, son 3 minutos cada un, vou preparar un bloco, que espero que nos tiene que ter un minuto, fastidiarnos. Da queda, empezamos co primeiro bloque temático, que sería a diagnose de como está o Concello de Ribadeo, ten a palabra o candidato do BNG, Fernando Soledad. Gracias, José. Muy buenas tardes, noites a todos y a todas. Sobre este primer bloque, sobre la pregunta de cómo me llamo Ribadeo, cómo me llamo Ribadeo. Ribadeo para mí es un lugar para vivir, un lugar agradable para vivir, un lugar donde paga pena trabajar, un lugar donde paga pena invertir también. Pero más que cómo veo yo Ribadeo es cómo me diga a mí que venga Ribadeo, tantos que viven aquí, como non son vecinos de outros concellos de fora, non? E veno como un referente da Mariña. Ribadeo, en todo o traballo intenso destes anos do goberno municipal, fomos realizando, fomos avanzando e fomos mellorando. Fomos endereitando o barco de economía municipal. Podemos decir que hai anos que temos aforro neto positivo, que temos unha débeda moi por debaixo do que marca o límite legal é que estamos cumprindo o período medio de pago proveedores. Estamos traballando e estivemos traballando en políticas sociais e de bienestar, pequenas políticas e grandes políticas como a residencia. Ofrecemos actividades culturais e de servicios durante todo o ano, non solamente durante unha época estival que venimos de fora, sino durante todo o ano. Porque fomos, estamos sendo modélicos na loita e na concienciación e políticas de igualdade. Porque non esquecemos nunca, nunca xa máis as nosas parroquias. As 11 parroquias do Concello, máis a propia parroquia de Mara de Ribadeo. Porque vimos apoiando, porque estamos apoiando o comercio nestes últimos anos como nunca. Porque traballamos arreo nas políticas de medio ambiente. Varios referentes, como que Ribadeo duplica a media estatal en recollida de vidrio ou en recollida de envases. Porque somos dos poucos concellos do país, de 315 concellos que ten Galicia, que temos un plan xeral de ordenación municipal aprobado. Somos un dos 60 concellos, nos somos.
É porque, ademais, nestes últimos anos pasamos de un concello onde estaba moitas veces nos medios de comunicación por cuestións de liortas a un concello con unha certa armonía, con unha legítima discrepancia, como non, pero con unha certa armonía, sobre todo en asuntos importantes. E agora, enfocamos todo isto con futuro, con moita ilusión, con moita ilusión. Para mí, por lo menos, foi dicindo o primeiro día que eu me presenté en as eleccións no ano 1999. Temos instrumentos, agora que non tiñamos nin hai 8 anos, nin hai 10 anos, nin hai 4 anos. Temos o plan xeral de ordenación municipal que nos vai permitir abrir moitas cousas, abrir novos viais, conseguir espacios públicos e dotacionais dos que Ribadeo desde o século XIX leva sin eses. Por poñer un exemplo, o único parque potente que hai en Ribadeo que é o Parque de San Francisco leva así desde o século XIX. É momento, e este novo mandato será o momento de conseguir novas expectativas. Moitas veces digo que nosotros somos como unha pequena aldea gala de David contra Goliat, parece que solo llega no ámbito bíblico, no, pero aquí en moitas cousas, sobre todo na residencia, tamén David llega a Goliat. Moitas gracias. Ten agora a palabra ao candidato ao Partido Popular, Jesús Pedrada. Gracias, José. En primer lugar, darles gracias a todo o cine, teatro, da gusto, pero así, de bote en bote, de arriba abajo. Muchísimas gracias a todos por estar aquí. Bueno, o Berga, nos últimos 4 anos moi cómodos no goberno, dixo que fora, sí, que foran uns 4 anos realmente tranquilos, con unha maioría absoluta, e creo que a visión de Ribadeo é dos ribadenses. Eu vou falar porque me contan a mí, os ribadenses, que, bueno, non se parece moito ao que le acabo de dicir. A mí me dicen, está sucio, triste, falta de iluminación, calles periféricas semi-abandonadas, contenedores que desprenden un olor inaguantable, sobre todo no verano, evidentemente, parques, xardíns, el mobiliario abandonado, algo que repercute seriamente no turismo, un sector clave neste municipio. Ribadeo é un municipio cun potencial enorme, agoniza polo pasotismo de, neste caso, do Río Grande, señor Fernández. Para empezar, non se preocupa vostede polo potencial económico da vida. Creouse un centro comercial aberto con un proxecto dos empresarios estando gobernando o Partido Popular. Baixos impostos, tasas municipais, gasto interno deste concello. Tamén faga cousas ben no tocante á ordenanza municipal de terrazas e invirta na hostelería. Ordenanzas claras, concisas e que xeren emprego. É a norma xeral, no debir do noso concello. E non só o beso dele. Ao longo destas semanas, temos mantido unha morea de reunións con todas as asociacións e vecinos das parroquias e as diferentes asociacións e clubes da vila, coa idea de pulsar as necesidades e suxerencias de todos os nosos vecinos. O sentir común é o mismo que la tesa na miña razón. Unha falta de mantemento xeral do noso concello, unha inaccesibilidade ao equipo de goberno, unha falta de transparencia nas xestións municipais, unha xa de participación cidadá que non dá chegado, unha xestión desordenada e improvisada nos servicios sociales nestes momentos que tanta falta fai, unha falta de atención durante anos ás peticións das parroquias e o desequilibrio inversor en recursos, servicios e mantementos entre as parroquias e a vila. E, como non, o paro. Un paro que ha xerado que 732 persoas do noso concello se encontren nunha dramática situación de desemprego, sin que desde o Concello se haya realizado
un plan para solventarla. Es muy triste escoltar los pesares de nuestros vecinos, para reclamarle o alcalde que os reciba que no ser atendidos. Es muy lamentable que durante años no se convocasen las reuniones de sus mesas de asociaciones de vecinos. Como también es muy triste ver a nuestras ruas, velarruas, mobiliario urbano, jardines, fuentes, una falta de mantenimiento y cuidado escandaloso, y bien documentado. Eso sí, en las últimas dos semanas parece que se hay recursos humanos e económicos para hacer esas tareas. O que parece que, como decimos, somos también una tomadura de pelo. Mirad, ¿sabéis qué es lo más triste? Hay tal afán de satisfacer a todos los sectores y acabar las voces críticas que ahora, en estos días, parece que hay dinero y recursos para todo. Eso sí, presúmese de un superávit. En mientras, o pobo sucio y los vecinos se comen. Yo os pongo una duda y un temor. A mi duda es si los recortes durante estos 4 años fueron justificados en una falta de recursos. Fueron para hacer lucha para que las urnas reclamaran atención en estos días. Yo me temor es que más gestión continuada, a desidia e improvisación, recaló en una resignación por parte de nuestro equipo de gobierno. Y como dijo un proverbio del escritor francés Honoré de Balzac, la resignación es un suicidio cotidiano. Y nos ni queremos resignarnos ni queremos ser arrastrados a un suicidio. De goberno, oito como alcalde, cuatro como teniente de alcalde, nos que hai cousas que se fixeron ben e outras nas que se está notando certo cansancio e certa rutina. Sobre todo nestes últimos 4 anos, consideramos que este cansancio conduce a certa deixadez que se nota na maneira improvisada de actuar en algunhas áreas. Por exemplo, evidentemente, o medio ambiente, a máis evidente. Ribadeo está sucio, as parroquias, eu síntolo, pero está sucio. As parroquias están descuidadas, vese falta de organización a súa xestión, non hai un plan de limpeza para os 365 días do ano. É triste eso. Non vou entrar en si é unha xestión fácil ou difícil, en si é un traballo agradecido ou non, en si hai medios económicos ou non, é un sistema desconocido, pero desde logo os resultados foron pésimos. Estamos falando dos ríos, das fontes, do aire que respiramos, os contenedores a pesca. Ribadeo ten que estar limpio, sí ou sí, porque además xa os tuvo unha vez. E seguramente con menos medios económicos, menos asesorías e menos auditorías externas. Outro problema que temos en Ribadeo é o tráfico. Tamén sabemos que é difícil, pero que ahora mismo Ribadeo, en algún día determinado, momentos determinados, é un caos. Absoluto, además. Rino mesmo. Hai épocas nas que é un caos. Eso sin mencionar as sinais de tráfico, porque salir de Rino sin conocer telita. Por suposto que hai outras cosas que se fixeron moi ben. Se viron unos resultados positivos. Creo que, en definitiva, o balance é que en Ribadeo hai áreas que foron de menos a máis e outras cada vez a peor. Gracias. Muchas gracias. Tengo unha hora palabra no nome de Víctor de Lotador. Que é a Ribadeo. Boas noites a todos. Moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias tamén a todos os Ribadeos que nos avalan. Como é Ribadeo? É a pregunta. Pois vemos que Ribadeo está nunhas novas eleccións e que a capacidade nosa de decisión é un voto cada 4 anos. Recibimos propaganda chea de promesas e agora, despois de todo o que levamos visto, sonan dúas novas palabras: participación e transparencia. Pero é moi curioso porque esta participación e transparencia que prometen nas súas estruturas non existe. A participación seguen sin elixir os candidatos en primaria. E a transparencia, a día de hoxe, a financiación dos partidos non é transparente. Nos somos unha agrupación de vecinos, un movimento participativo que vemos que o Ribadeo necesita un novo xeito de goberno. Unha democracia directa e real, onde os ribadenses poidan ter capacidade de xestión e decisión. Isto xa existe e está funcionando, desde vilas a países. Esta democracia directa e real fomenta e facilita a transparencia informativa,
a implicación de Ciñal na toma de decisión. Un exemplo concreto de esta acción participativa é que nós estamos aquí. E iso foi unha decisión cidadá que nos avalaron con 700 firmas. Esta mesma exigencia de xuntar 500 firmas en 15 días pon de relieve a dificultade que a día de hoxe teñen os veciños para chegar a nós. Para nós, este é o camino, facer as cousas de diferente xeito, para seguir avanzando no dereito que temos todos a gobernar. Imos entrar pois no primeiro bloque temático. Falamos de turismo, de comercio e da Praia das Catas, de esas propostas que tenemos diferentes partidos para estes 4 anos. Ten a palabra Fernando Suárez, o candidato de Lei. Moitas gracias. Empezando por isto último, por exemplo, con a Praia das Catas, esta maravilla da natureza, esta riqueza que ten Galicia, que ten a Mariña, pero que está en Ribadeo, pois o que eu penso que o objetivo de calquera goberna, desde logo o noso objetivo, é seguir mantendo este difícil equilibrio entre conservar un patrimonio medioambiental único no mundo, que dure 1000 primaveras máis, como decía Cuqueiro, pero ao mesmo tempo convertelo nun motor económico turístico de primeiro nivel, que onde se ve, que se beneficie señen precisamente os veciños e as veciñas, o sector servicios, o sector comercial de Ribadeo. De Ribadeo no seu conxunto, de Ribadeo, da Cuchela, da Revesa, dos bares que haxen Rindo, do comercio que haxen na vida de Ribadeo, hostelería, comercio, servicios en definitiva. Para iso, o Concello terá que seguir avanzando neste plan especial de protección das catedrais que está iniciando a súa revisión despois de ter aprobado o plan xeral da ordenación municipal, e espero que seña o conxunto das outras administracións, como a Diputación e a Xunta de Galicia, poder facer que pivote todos estes 500 000 de persoas que veñen cada ano máis aló da época estival, senón durante todo o ano, e que pivote en Ribadeo, para que a riqueza que xenere esa maravilla que a natureza nos legou e que se descubriu hai como que di 4 días revirta aquí. Pero ao mesmo tempo, falando do comercio, debemos continuar estas accións de innovación que estivemos facendo todos estes anos, acordo moitas veces coa Asociación de Comerciantes e co comercio en xeral. Seguir fomentando o consumo local e de proximidade. Consolidar estas iniciativas que fomos creando, o Mercado dos Domingos, o Mercado de Natal, Ribadeo de Tapeo, Ribadeo de Vitiano, o curso dos comerciantes tamén, a Praza de Bastos, para facer unha oferta potente e diversificada a nivel cultural durante todo o ano. En definitiva, nosotros non temos o sol que outros teñen, nosotros temos que crear excusas, temos que crear reclamos para que a xente veña aquí, para que a xente compre aquí e para que a xente fale de nós. É precisamente do comercio saltando para o turismo. Debemos seguir nesta liña que viñemos nestes últimos anos. Ribadeo está brillando con luz propia. Con luz propia, moitas veces, trascendendo as propias políticas autonómicas que pretenden diluirnos no medio de toda a comarca. Nosotros somos da Mariña, claro que sí, pero nosotros somos de Ribadeo. Ribadeo ten unha entidade propia potentísima que temos que seguir potenciando. Ribadeo, temos que facer ese nexo de unión entre turismo, hostelería, hotéis, comercio, etc. Temos que seguir traballando agora, máis potente que nunca, coas novas tecnologías de información e da comunicación. Temos que posicionarnos en internet e meter este producto, este paquete único, completo, de turismo, de servicios e de que facer ao longo de todo o ano. Temos que seguir potenciando estas iniciativas de Ribadeo de congresos para que poida vir aquí moita máis xente, máis que do 1 ou 20 de agosto, senón durante todo o ano. Temos que seguir fixando e ampliando oferta formativa tamén para todo este sector. En definitiva, facer un ente común, pilotado, como sempre, do Concello de Ribadeo. Pero
no que acaba de decir o alcalde, eu difiero nun punto básico. Eu creo que a unión fai a forza. Vostede, cando xa é promocional de Valeo, fai-no de maneira independiente. Non se dá conta que todos xuntos faríamos máis forza. Eu son dos que opto polo diálogo, polo consenso, polas diferencias ideológicas. Hai moitas veces que polas necesidades dos vecinos, do propio municipio, hai que sentarse e falar e chegar a alguna conclusión. No caso de potenciar o turismo ribadense, non podemos ir por libre. Somos unha comarca e debemos ir en grupo. A única administración que investiu nas catedrais con Porta foi a Xunta de Galicia. Si, vostede adicouse a grave víctima con fantástica administración. Digamos que en medio tempo, cambiando incluso a opinión, primeiro había que controlar a entrada e agora non hai que controlar. É difícil de contemplar moitas veces, xa digo, optamos polo diálogo, polo consenso. Este plan intentou que fora consensuado e coa participación de todos os vecinos e axentes implicados, comerciantes e demás. Nada máis. Ambos que sean a 4 anos, consensuado con asociacións de comerciantes, hostereiros, e empregando unha estrategia clara e definida. Tamén, un punto forte do noso proxecto, que se ha anunciado hai uns días, é o plan fiscal local, que redistribuía e modele as cargas fiscais para as novas iniciativas comerciales e hostereiras, financiando hasta 95% do IBE e aprazando, fraccionando, por un seu caso, facendo excepcións de tasas asociadas á apertura de novos negocios, licencia de obras, etc. E sempre unidos á creación de emprego estable e de calidad. Tamén crearemos unha marca que preme as pequenas iniciativas, que se provean de outras empresas tamén locales, e que dese modo xeneren sinerxias no noso comercio e na nosa hostelería, e potenciaremos o asociacionismo. E tamén desenvolveremos un plan de relevo xeracional que garanta a continuidade dos establecimentos. Respecto ao turismo, a idea é promover acordos entre outros concellos, compañías de transportes, hosteleiros, comerciantes, operadores turísticos, co propósito de elaborar circuitos turísticos que incluyan Ribadeo, o seu patrimonio cultural natural, o seu centro comercial aberto, a súa hostelería, como percorrido guiado e informado, vencellado a visita das catedrais e de toda a costa do noso concello. Tamén potenciaremos o turismo gastronómico e comercial mediante eventos e actividades, e tamén o turismo deportivo, potenciando e apoiando a organización de torneos e eventos de distintas disciplinas que sirvan de reclamo e escaparate para outro tipo de turismo non tan convencional. Por outra banda, satisfaremos unha necesidade que existe desde hai moitos anos, impulsando o proxecto de execución dun centro multiusos que dé servicios ás distintas asociacións culturais, clubes, asociacións de comerciantes, para a realización de actividades e eventos ás cales actualmente dependen de instalacións temporais, ou directamente non se pode levar a cabo por culpa do tempo. Lograremos así desestacionalizar a realización de distintos eventos e potenciar o turismo en temporadas baixas. Pero, sobre todo, e como primeira medida para potenciar o turismo, faremos de Ribadeo unha vila máis amable, máis atractiva e máis acolledora, tanto para os ribadenses como para as xentes que nos visitan, mantendo limpas e cuidadas as súas rúas, o seu mobiliario urbano, e mimando lugares tan emblemáticos como Cabanela, Atalaya, Os Bloques, o Paseo Marítimo, o Cargadoiro, Fuerte de San Damián, Illa Pancha, as catedrales, así como o seu contorno, Corpín e Onos. Respecto ás catedrales, mirade, respecto a este tema, nos plantexamos dúas cuestións importantes. Unha, a conservación da praia, e dous, o aproveitamento económico da mesma a través do turismo. Nos defenderemos un plan de conservación e protección da praia das catedrais que mellore seus accesos desde unha óptica sostible, que aumenta a vixilancia, que amplía o coido de atención e información ao visitante, que regula o número de persoas que poden visitar a este monumento natural. Pero debemos ter en conta algo que todo o mundo parece esquecer,
que nuestro plan terá como premisa minimizar el impacto negativo sobre las producciones agrícolas y ganaderas que puedan verse afectadas por la zona prótese. Salvaguardando todos los intereses económicos. En cuanto al aprovechamiento económico, la idea es hacer un plan que pone en valor no solo a las catedrales, sino en toda costa, hasta un hilo, caída pancha, fargadero o puerto deportivo, hasta llegar a las aceas. Pone en valor las tetarias, los restos de puerto fenicio y otras formaciones geomorfológicas que hay en nuestra costa, que potenciar esas rutas turísticas. Absorber todo este potencial de visitas que recale en Ribadeo es un gran reto. Y para eso proponemos un plan integral que regule el transporte con el aparcamiento hasta playa y que Ribadeo sea esa base logística de este transporte. Gracias. Tenga palabra Marta Sánchez. Bueno, de una intervención anterior hacía referencia a que había áreas que iban de menos a más y otras de más a menos. Pues turismo es un claro ejemplo de menos a más. Hubo proyectos muy ambiciosos y, sin embargo, resultaron muy exitosos. Yo pregunto, ¿qué le pasa al turismo? ¿Es una gestión fácil? ¿Quizá recibe partidas económicas, proporcionalmente falando, más favorables? ¿O realmente lo que pasó fue que detrás hubo un equipo de trabajo con ganas, ilusión, ideas, horas de trabajo? Yo os lo tengo muy claro. Es cierto que falta recursos potencial, pero por tiempo. Así que lo mismo que digo que el modelo está sucio, digo le por turismo. Lo que se refiere a las catedrales, bueno, este es un tema que dicen, digo, diré que mientras que el Concello de Xunta no llegue a un entendimiento, no va a haber ninguna solución. Está clarísimo, porque aquí estamos con candidatos, posiblemente todos vamos a coincidir en las necesidades y posiblemente todos también vamos a coincidir en las soluciones. Todos queremos un apartamento, todos queremos conservarlas, todos queremos evitar darle un vandalismo, sacarlo de allí, pero no llegamos a un acuerdo. ¿Cuál es el problema? Que con que Concello y Xunta se sienten a hablar. Por otro lado, todos estamos aquí para dialogar, todos sabemos dialogar. Todos queremos un bien para Ribadeo. Nadie está aquí por intereses personales ni partidistas, pues se lo ha demostrado. Las administraciones competentes que lo demuestren, ni más ni menos. No hay más problemas que ese. En el comercio se refiere, para empezar, creo que las políticas municipales son globales. Creo que es como a pescadilla que hemos logrado. Si está sucio, si hay complicación de tráfico, la gente no compra en Ribadeo. O comercio es un gran perjudicado. Ribadeo trae mucha gente, pero quizás mucha gente se va a cambiar a las áreas porque allí compran, toman un café, aparcan y van así. Por otro lado, he apostado por una administración sencilla, rápida, económica e eficiente para animar a los nuevos emprendedores. Creo que es un asusto y creo que se puede hacer si estimamos los gastos. Gracias. Gracias. Ten la palabra a Victoria López Ludo, de Ribadeo en Común. Bueno, pues yo, no tema das catedrais, con Marta, que é un exemplo da política partidista e da nueva coordinación entre as entidades. Nos temos o principio de salvaguarda do patrimonio natural e cultural. De todo o que se paga frente ao turismo e as catedrais ten que ser un xeito sostible para que a riqueza que temos a disfruten tamén os nosos metros. O que se fixo hasta agora foi construir nos metros que se deberían esperar. En turismo hai que buscar calidade, máis que cantidade, dar ofertas diferenciadas e consello local. No consello está falto de señalítica e non se fomenta o Camiño Norte, que pasa por a vila e conecta coa rural, e sería unha dinamización das parroquias tan famosas que temos. O pequeno comercio está sendo ahora unha saída por falta de traballo. As vacas gordas son dos meses ou o resto de ano pois é resistido e abren e pechan de seguido. A baixada dos impostos de apertura, de obras e axuda e da auga sería unha axuda. Nos temos a proposta de estudiar a posibilidade de que esta xestión a da auga volva ao concello con fin de abaratar costos. A hostelería e o comercio, o pequeno comercio necesitan máis aparcamento. Pero hai que consensuar as diferentes necesidades do concello. Moi ben, moitas gracias. Imos pois co
co terceiro bloque temático, que sería ver, conocer as propostas que teñen os diferentes partidos. Bueno, os candidatos xa saben, porque xa falamos antes, que se queren contestar algo, do que se sentieron aludidos por unha contestación, pois, por unha intervención, teñen opción de facer o noso turno, perdendo o tempo do que teñen asignado. No? Digo, por si acaso alguén quer puntualizar algo do que lle dixeron. No? En todo caso, o terceiro bloque temático é Servicios Sociais, Xuventude, Deporte e Terceira Idade. Vamos a escutar pues, as posturas que teñen cada partido. Fernando Suárez, candidato do Novenia. Un bloque muy amplio para tres minutos. Más. Sí. En todo caso, intentaremos abreviar. Servicios Sociais, Servicios Municipais, Deporte. Eu creo que nosotros, todos pensamos, é apostar con as políticas de base, con a xente. Levamos con moito orgullo, falando de deporte, por exemplo, que as escolas deportivas municipais, que prácticamente a metade dos nenos e nenas deste concello hasta 14 anos, están en alguna das especialidades deportivas das escolas deportivas municipais ao longo de todo o ano, das que se celebran durante a temporada escolar e das que se realizan durante o verano. Digamos que todo isto, con todo isto contribuimos a mellorar, a potenciar o movimento asociativo e máis nitidamente o deporte base, que é o que nos interesa. Aproveitando novas infraestructuras, como o pabellón polideportivo ou o campo de fútbol 7, queremos seguir sendo centro de referencia para as distintas especialidades deportivas. Seguindo o que ten que ver con a Administración Municipal, queremos seguir achegando o Concello a Cidadanía. Aí temos estes días, por exemplo, esta iniciativa que só se presenta aquí en Ribadeo, como é a posibilidade de que a xente poida facer a súa declaración de renda aquí en Ribadeo, sin desplazarse a Foz, sin desplazarse a Lugo. Agora toca precisamente aproveitar estas potencialidades da Administración Electrónica que xa levamos varios meses traballando intramuros, traballando dentro do Concello, con todo o persoal técnico, para expoñerlo á xente neste próximo goberno, neste próximo mandato, para que precisamente a cidadanía poida facer trámites, certificacións, pago de impostos, telemáticamente desde a súa vivenda. Para iso é o que nos motiva. Non? Ao mesmo tempo, quixemos e queremos buscar un equilibrio social, e así estuvemos facendo todo este tempo. Fomos referentes e modélicos en concellos de toda a comarca. Pola falta de administración e de compromiso de outras entidades, do Estado, da Xunta, sacamos adiante bonos axuda para a conciliación da vida laboral e familiar. Quixemos que non houbera ou quixemos paliar para medida do posible as desigualdades pola condición económica para o acceso aos servicios municipais das familias e, sobre todo, as máis pequenas, das familias con dificultades económicas, que ningún neno deixara de vir a ninguna actividade municipal por mor de que os seus pais non tomen dinheiro. E seguir axudando a tantas familias anónimas, pero que nos coñecemos de sacar o rostro, porque teñen fillos, porque teñen fillas, porque pasan baches malos, temporales na súa vida, e aí están estas políticas que creamos neste mandato de axuda para situacións de emerxencia. Agora, en definitiva, que temos que seguir traballando o pé da xente que máis o precisa. Aí están estas iniciativas que creamos neste mandato e que foron confiadas por outros concellos como banco de préstamo de material ortoprotésico para aquela xente que ten familiar maior, que quizás non aguante moito, ou quizás mellore, ou igual non o vai a necesitar, pero que non teña recursos e que poden ter acceso a unha grúa mecánica, a unha cama eléctrica, a un colchón antiscaras, etc. Queremos, ademais, neste novo mandato, seguir traballando co Banco de Alimentos do Concello, pero que seguir picando moito máis. Desta volta, queremos, aproveitando o movimento de voluntariado, traballar tamén con hostelería local e non solamente chegar alimentos sin cociñar, sin preparar, como se veñe facendo hasta agora, para traballar tamén cos menús sobrantes dos bares e dos restaurantes. E, finalmente, a nivel social potente, temos un soño que se está facendo realidade, un soño que todos os grupos da corporación nos últimos 20 anos viñan poñendo nos seus programas electorais, que Ribadeo non quería ser máis que ninguén, pero Ribadeo quería ser igual que todos os demais. Ribadeo quería ter unha residencia de maiores para Ribadeo e estamos a conseguindo, estáse facendo, a pesar dos paus nas rodas que administracións indecentes que tiñan que ser as pioneiras e que tiñan que estar poñendo a prova, o mascarón de prova, simplemente nos están intentando sistemáticamente poñer os paus nas rodas. Xa sei que nestes días, como estamos en campaña, hai quen se quere sumar ao cargo. Xa sei que nestes días, como estamos en campaña, tamén hai xente que saca fotos diante da residencia. Pero que estuvemos
nosotros, o pelo pobre, todos... con todo ese apoio e unha honra para nós e para todos os compañeros da corporación, non solamente do goberno municipal, en que eu sei que hai compañeros da corporación que ahora lhe deron un traspés e os medios que os pasaron a mellor vida sin ni siquiera darle gracias polos servicios prestados. Con todo ese personal, estuvemos 13 persoas dando leña e a residencia é unha realidade. Ahora toca rematada e poñer a cuchara. Para mí a residencia é unha prioridade. Non podía ser outra maneira. Sí. Lo digo alto e claro. É un pequeno pero quero que se diga a verdade. Sí, estamos con unha discordia de 500.000 euros que ten que aportar a Xunta. Nunhas reunións mantidas polo que aquí está falando, que me puxen en contacto cando se iba a facer unha manifestación diante da Consellería. Bien, fueron allí e conseguiron un convenio de 500.000 euros. E ahora non nos dá a Xunta. Por que? Por que non nos dá? Pois mire, por unhas cousas que lle vou ver outra vez. Mire, o único que lle piden é o Concello, que debe cumplir para optar ao financiamento no 2015, no ano que estamos, como se xa lle trasladou en reiteradas ocasións, en 3 ocasións, que consisten basicamente en que garantice a viabilidade e o mantemento do centro. E así terá os 500.000 euros. Nosotros comprometemos a seu día 24 de maio. Estamos gobernando a poñer en funcionamiento esa residencia. Sí. Nosotros chegamos a gobernar unha vez, a residencia, a seguir... E se non chegamos, aquí hai un correo electrónico donde dice, manden ustedes un informe de viabilidade e de mantemento, nada más, e teramos 500.000 euros. E informe de viabilidade. De viabilidade. E de xestión. Eu non entendo. Non entendo. En canto a servicios municipais, xuventude e deportes. Bueno, aplicaría a transparencia non política ambiental. Ben, pabellón que preste servicio aos cidadanes. Fixemos un pabellón que é precioso, pero realmente utilidade moi pouca. Problemática do Pepe Barrera. Pois creo que hai que buscar unha solución ao Pepe Barrera. Non mirar para outro lado, porque é verdad que hai prioridades como é a residencia, pero para iso hai partidas, para asuntos sociais, pero tamén hai partidas para deportes. E aquí temos que solucionar un problema dun campo municipal. Seixa ou amañar o campo ou facer un derrame, que o millón sale máis barato. Nada máis neste apartado. Esta foi bastante movida. Asumir os compromisos
que se toca. Por tanto, compromiso con todos los ribadenses, o solo hay los ribadenses que votan al PP. Pero bueno, nos ha quedado claro que si el gobierno PP tendremos los 500.000 euros, que si no, sabremos sostener. Por otra parte, parece completamente lamentable la nueva capacidad de interlocución que nuestro alcalde tiene para resolver este tema. Y que la solución que adopta, en todo caso, es, como se adopta en otras situaciones, es que si no nos dan dinero, pues aparémonos. Me parece una ligereza, una forma improvisada de manejar los cargos públicos. Los cargos que son de todos nosotros. Pero bueno, respecto a este tema, la verdad es que no tengo más que decir. En cuanto a servicios sociales y a la juventud, nos reforzaremos y gestionaremos ordenadamente los servicios sociales para que nunca queden personas desatendidas, aquellas personas que más lo necesitan. En cuanto a juventud, valoramos la realización de campamentos de valores, de un banco de tempos y de una red intercomarcal de creadores. Y sobre el deporte, está hablando de inversiones. Aquí se habla de arreglar el banco de fútbol, se habla de hacer instalaciones deportivas. Yo lo que planteo es que para hacer inversiones hay que tener un plan director de inversiones. No se pueden hacer las inversiones sin saber para qué son, qué rentabilidad social y deportiva van a tener. Yo siempre ponémoslo con pabellón polideportivo, que sí, que lo financió la Diputación. Bueno, gastáronse 2.300.000 euros en un pabellón polideportivo. Hemos conseguido, después de 2.300.000 euros, 0 metros cuadrados más de metros cuadrados para hacer actividad física. Es 0 disciplinas deportivas más que pueden hacer actividad deportiva. Si eso es una inversión feita con sentido, a mí no me parece. Hay que tener una folla de ruta, saber las necesidades e evaluar en qué vamos a gastar los cuartos, y no gastarlos de una forma desordenada e improvisada. Y nada más sobre ese tema. Bien, escuchamos ahora las propuestas que nos fue antes de Ciudadanos. Gracias. Bueno, con respecto a la presidencia no voy a decir nada porque estos eventos seguido continuamente a falta de tenimiento que hay entre las administraciones. Yo solamente, bueno, es político social y sí quiero recordar, sí, claro, está subiendo. Solamente recordar, claro, estamos hablando de personas, de seres muy vulnerables y frágiles. Estamos hablando de personas mayores en estado de dependencia, de nenos con ciertas necesidades, y estamos hablando de familias en riesgo de exclusión. Por eso se necesita moitísima, pero moitísima, moitísima transparencia en la gestión. Moito control a la hora de dar las ayudas. Tienen que ser revisadas de forma continuada, mes a mes incluso, para que estas ayudas lleguen realmente a quien lo necesite. Hay que regular esa situación. Siempre digo que no atiende, no está peor que más guerra, o mejor. Igual lo que no dice nada de que más necesidades tengo. Por otro lado, hay que seguir fomentando deporte base sin discriminación de ninguna modalidad. Y por supuesto, escoitar e atender. Escoitar e atender a las diferentes asociaciones, que son las que realmente conocen las necesidades para desenrolar las diferentes actividades. Claro, desde luego, no nos olvidemos que tenemos un equipo de fútbol de tercera división que trae gente a Ribadeo, se choca en Ribadeo, y que esto también afecta al turismo y al comercio. Muchas gracias. Bien, por favor, la representante de REC se nos explica ahora sus posturas. Bueno, pues yo también voy a comentar algo a raíz de la residencia. No entraba, pero contra. Y tengo que decir que promete tanto este tema como las catedrales, parece ser. Y también quiero dar una sugerencia: si usted gana a selección, pues puede aprovechar que para quedarse ya súper bien. Triplica la cantidad de, o cuadriplica la cantidad de, por supuesto. Bueno, servicios sociales. En la situación actual de crisis, con cortes o servicios sociales y municipales, tenía que implicarse, o consejos, tenía que implicarse en los consejos escolares para poder recoger las demandas de las familias con necesidades especiales, que en este momento no están teniendo que ir. O concello ten que servir de ponte para conectar os veciños coa xunta e coas distintas administracións. Nosotros proponemos a municipalización dos servicios básicos, revisar a xestión da recollida de lixo. Por suposto, o fomento da igualdade. Temos un proxecto para facer de Ribadeo unha vila para os nenos. Este respecto aos nenos tamén se trasladaría á cidadanía. Deporte
pues está ben a creación de novas infraestructuras, sempre que respondan a unha necesidade. Hai grandes inversións que logo están abandonadas ou infravaloradas porque non hai nada. Falta unha guía deportiva municipal, onde estean incluídas o deporte escolar, o de participación, a promoción dos deportes autóctonos ou do deporte de rendemento. En canto a dotación do solo deportivo, pois ten que ser consensuada entre todos os beneficiarios. Moitas gracias. Ben, vimos pois co penúltimo bloque, o último bloque temático antes das conclusións finais de cada candidato. Neste bloque imos falar de economía, impostos e xeración de emprego. Ten a palabra Fernando Suárez, candidato do bloque nacionalista. Este bloque tamén importantísimo. A capacidade de xerar emprego sempre vai relacionada con dinamismo, con dinamismo dunha vila, con dinamismo dun concello. Debemos, polo tanto, seguir xerando confianza. E desde o concello penso, humildemente, honestamente, que estamos cumplindo. No 2007, por poñer un ano, no que eu fui escollido polos veciños e polas veciñas alcalde de Ribadeo, o período medio de pago, en aquel momento, eran de aproximadamente 300 días. Menos, había xente que cobraba un ano. Era lamentable ver como pola rúa me paraba a mí o meu compañero de Economía e Facenda e nos poñera a ver un lindo, con razón. Hoxe en día, agora, o último trimestre que levamos ao último pleno ordinario que celebramos en 3 días, o período medio de pago está os 30, 30 e pico días, prácticamente 10 meses menos. Iso debería ser o que debería ter sido sempre, pero o que nunca foi, hasta aí non moito tempo. E así, con todo isto, o que nos está permitindo é seguir, como estes últimos anos, sin subir impostos e taxas municipales. Queremos agora, unha vez estabilizada a economía, esta nave económica municipal, levar adiante proxectos que levamos no programa como a construcción dos terreos de propiedade municipal no polígono industrial dun centro multiusos. Un centro multiusos formativo e de colaboración de empresas, de autónomos e de emprendedores. E así, por poñer outro exemplo, queremos proponerle tamén a Xunta de Galicia poñer en valor esa maravilla, esa gran xescola Pedro Mullas, que está aí morta de risa para potenciar e diversificar os sectores productivos básicos. En definitiva, o que queremos é que Ribadeo sexa un referente económico onde creemos confianza, sigamos creando confianza para que se asente pequenas e medianas empresas. Para isto é necesario seguir creando e mellorando infraestructuras. Para isto é necesario seguir creando, consolidando e mellorando servicios públicos. E tamén, para isto, é necesario seguir facilitando as tramitacións administrativas deste concello. Moitas gracias. Senha Carla, Jesús López Penagas, candidato do Partido Popular. É certo que se baixou o tempo de cobre e tal, gracias ao plan de proveedores tamén, impulsado por o Goberno Central. Non só o concello, senón a nivel nacional. Pero bueno, nosotros optamos tamén por impulsar os obradoiros de emprego, cousa que últimamente aquí non ven ningún. Vale. Ningún. Porque unha das condicións básicas é mancomunar con outros concellos. Aquí tivense, como sempre, todo o independente. Estamos olhando moito millón. Ben, a que as contratacións se pagan de obras que se fagan en Ribadeo, impulsadas polo concello de Ribadeo, con datos parados ribadenses en primeiro lugar. Os desempregados, cursos de formación, vale, ligados ao tecido empresarial. Ribadeo, se algo ten, é sector terciario e de servicios, será o que habrá que impulsar, pero tamén intentar traer máis empresas de más. Aunque temos un grave problema co polígono industrial, base nos para todos nós, é basicamente por un precio algo que habrá que pelear ou intentar buscar alguna solución para poder ter un polígono que todos decimos que chegou tarde e más, pero que non pode dar toxos. Ben, queremos atraer empresas e crear riqueza local, por supuesto, así que incrementar e asentar o comercio. Eu aposto por un programa aberto, consensuado, cos axentes locais, industriais e vecinales, non por despedir a persoal como fixo vostede, que lle custou os petos dos veciños ribadenses aproximadamente 300.000 euros. Por esta forma de despido improcedente. Subíronse impostos, sí, e taxas,
exemplo, na anterior legislatura, a plusvalía que non había plan. E outros máis. Nada máis. Moitas gracias. Roberto, candidato do Partido Socialista. Gracias. Bueno, respecto a este tema, voume centrar no tema do empleo. Como comentaba ao principio na primeira intervención, en Ribadeo temos sobre 700 persoas en situación de desemprego. Desde o Concello non se ha realizado ningún plan que eu conoza e que non existe para solventalo. E sorprendeme que o que nos ha plantexado aquí o candidato nacionalista é a única solución que pon para o plan de empleo é crear un centro formador. Formación é moi importante, pero a formación non é a solución para o desemprego. A solución para o desemprego é crear postos de traballo. E para crear postos de traballo hai que facer unha serie de políticas activas para ello. Porque non vai aparecer o traballo de repente. Por moito que formemos a xente, o que faremos é que a xente este formada, en todo caso, podrá emigrar e podrá optar un posto de traballo con un mellor currículo en outro sitio. Pero porque este máis formada, se non hai postos de traballo, non podrá traballar. De acordo? Entonces, nos, os socialistas, hemos plantexado un plan de emprego con cousas concretas para crear esos postos de traballo. Favoreceremos a creación de emprego nas actividades e sectores emerxentes da economía rural, tales como turismo rural, turismo, pesqueiro e comercio. Abriremos miembros de empresas industriales con fin de facilitar o acceso ao suelo industrial, ás infraestructuras tecnolóxicas, ás novas iniciativas. E renegociaremos cos EPES o precio do polígono industrial, que xa ha sido rebaixado en dúas ocasións e sigue sendo máis caro que o de Barreiros, que o de Barres, que o de Vegadero. É sorprendente que no tempo que debe haber o polígono industrial de Ribadeo, que pode haber ahora 10, 15 naves, xa se han ampliado polígonos que se encontran aos alrededores. O factor primordial por o que a xente non quere implantarse no polígono é o precio. E iso depende dos EPES, pero o Ayuntamiento, o Concello, ten que facer as xestións oportunas para que se rebaixe ese precio. Tamén reduciremos as taxas municipais e estudiaremos exencións, o plan fiscal local que antes comentaba, as novas implantacións que garanten emprego estable e de calidade. Tamén crearemos unha bolsa de axudas empresas, autónomos e emprendedores que contraten persoas empadronadas en Ribadeo, segundo un baremo de estabilidade e calidade do emprego, situación de desamparo ou exclusión social e a potenciación de sectores estratégicos do noso concello. Melloraremos a información en cuanto ás oportunidades de emprego na vila, en o agro, e poneremos en funcionamiento itinerarios de inserción laboral. Potenciaremos o papel da muller no mercado laboral, fomentando medidas que permitan a conciliación da vida a través de un plan de emprego femenino. Realizaremos campañas de promoción de emprego estable mediante impulso de acordos de estabilidade. En los procesos de contratación do Concello, engañaremos como un baremo para obtención de contratos o nivel de estabilidad de las plantillas. Incluiremos cláusulas sociales que blinden as condicións dos trabajadores das empresas que opten a concursos públicos do Concello. Avalaremos a creación de pequenas cooperativas e outras fórmulas de traballo asociado para cubrir determinados servicios municipales. Crearemos a Casa do Emprendedor, un espazo onde debater, formarse e onde poder madurar unha idea de negocio e recibir información das diferentes administracións. Implantaremos unha bolsa comercial de locais e oficinas cun precio máximo dependendo da zona. Propiciaremos o uso das TICs nas pequenas iniciativas por medio de actividades formativas. Apoyaremos a creación e desenvolvemento de cooperativas virtuais, impulsando acordos entre pequenas iniciativas. Fortalezaremos a información e a formación na defensa frente aos abusos financieros a través da nova Oficina Municipal de Información ao Consumo. Moitas gracias. Gracias. Está tan mal. Ten unha deuda de algo máis de 2 millóns de euros e ainda que non cumpre a súa totalidade co obxectivo de estabilidade financiera, mellorou bastante. Claro que tampouco lle quedou outra, ni a Ribadeo ni os demás concellos. En os concellos generales de fai uns anos, o Goberno Central creou unha normativa moi estricta de estabilidade financiera que hai que cumplir porque se non se fan, van ter limitacións
as partidas económicas do Estado e, en consecuencia, ven a súa actividade económica moi limitada. Repito, esta medida beneficiou a todos os concellos, que é verdade que mellorou, pero que non lle quedou outra. De alguna maneira, estás cumplindo con obligación. Referente aos impostos, creo que hai que xestionar ben os gastos, insisto, se xestionamos ben os gastos, sí que se pode, seguramente, rebaixar un imposto. Por exemplo, o de plusvalía, que encima privatizouse, cando o concello ten personal cualificado suficiente para ese traballo. E é extraño, porque además o Bloque Nacionalista Gallego está en contra da privatización de todo, de sanidade, educación, etc. Non entendo como se privatizou este servicio. Insisto, xestionar recursos e gastos para baixar tasas e así favorecer a creación de empleo. Eu sou moi escueta, pero a verdade que non sei se... Muchas gracias. Gracias. Economía. Hai que apoiar a salida do territorio rural. Estamos xogando que dentro de 30, 40 ou 50 anos xa non podamos comer nada cultivado aquí. E a todos nos gusta como ven. Segundo, necesitamos un plan de desenvolvo perdurable basado na formación que ten que estar enfocado a aproveitar de forma sostible e sustentable os recursos que temos na nosa comunidade. Non se pode basar o empleo en algúns pasaxeiros. Hai que basarlo na formación. Si temos unha granxa de lemurias abandonada que foi referente na formación e que hoxe podería servir de laboratorio para novos experimentos creativos e industrias transformadoras. Tamén temos o polígono, claro, como non temos un polígono, si é a consecuencia da quiebra dos polígonos. Ahora, a ver que se fai. Hai que fomentar outros sectores diversificados. Ademais de comercio e hostelería, o leite e a madeira, que se venden a precios baixos. Os impostos, pois, dixen que iba revisar, dixen, anteriormente, revisar a xestión do lixo e a auga, para ver da forma. Trátase de a bolsa dos residuos orgánicos, a bolsa negra, que teño entendido, que costa o ano unos 250.000 €. Pois, temos a proposta de facer un plan piloto con vos no primeiro barrio e ver se funciona e conseguir aparecar. Ese é o xe. Moitas gracias, sin xuntar pois no último bloque, que é as conclusións finais e basicamente as razóns que alugue cada un para pedir o voto aos ciudadanes. Ten a palabra, en primeiro lugar, agora empezamos un orden inverso, María Victoria López Louro, que é da agrupación de Ribadén Común, da agrupación de electores. Sí, agrupación de electores. De Ribadén Común. Ribadén Común. Correcto. Bueno, pues, entonces eu falei de xestión real da cidadanía nos recursos públicos. A interpretación foi que lle preguntaría aos veciños e veciñas. Non. Ribadeo Común reivindica o dereito que temos os cidadanos de xestionar o concello. Esa é unha razón para pedir o voso voto. En que nos diferenciamos? Primeiro, se un candidato ou candidata de Ribadeo Común chega ao concello, será os ollos e os oídos do ribadense, transmitindo a información directa e efectiva. Segundo lugar, ofrecemos un programa aberto á participación. En terceiro lugar, temos elixidos os nosos candidatos nunhas primarias. Cuarto lugar, a nosa financiación depende de nós. Donacións mensuais de 10 euros, cando podemos. Agora aumentamos este último mes a 20 euros, porque houve que pagar as diligencias das firmas no concello e algún gasto de campaña. Nós non temos compromiso con ninguén. 5. Publicamos as actas das nosas asambleas e publicamos as nosas contas. 6. Non vamos a mandar papeletas aos domicilios para pedir o voto. E 7. E último, con independencia dos votos que consigamos, a nosa pretensión é consensuar e chegar a acordos entre todos para o bem común. Moitas gracias. Gracias.
la palabra Marta María Sáenz, de Ciudadanos. Gracias. Bueno, mire, este é o noso programa. Non o vou ler, porque non teria sentido, pero é un programa sencillo, viable, pero ao mesmo tempo moi eficaz. Eu recomendéis que o lean, se poden e se apetece. Non me vou liar demasiado. As minhas intervencións están vendo que son bastante directas. Eu sou moi directa na vida en general. Ao mellor un día aprendo a darlle voltas á mesma cuestión durante moito tempo e aliada, pero de momento non sei facelo, sinceramente. Non me vou liar demasiado. Simplemente vou reafirmar no que había dicido ao longo deste debate. É moi importante unha regeneración política, moi importante. A xestión ten que ser seria e moi, moi transparente. Os recursos públicos teñen que ser xustos e de todos os veciños teñen, estén en igualdade de condicións en todos os aspectos. En definitiva, xestións claras e moi transparentes. Eu, desde logo, estou convencida da miña capacidade para cumplir con isto e, ademais, conto con un equipo que me avala en todas as áreas. De verdade, lles digo que podemos ser unha alternativa para llegar a Ribadeo. Moitas gracias a todos. Muchas gracias. Tengo la palabra a Roberto Ramos, candidato del Partido Socialista. Al principio de este debate, he hablado de una mezcla de sentimientos. He hablado de cariño por Ribadeo y al sazón por lo tiempo perdido por el equipo de gobierno. Esto todo fue lo que llevónos a mí y a mi equipo a embarcarnos en este proyecto, con esperanza y el firme compromiso de llevar a cabo una gestión ordenada de los recursos municipales, los recursos que son de todos los vecinos. Elevamos a presentar un programa de 100 propuestas, 100 propuestas reales, y que son o nuestro contrato con los vecinos, y que vienen condensadas en 20 propuestas que podéis ver notífico que estos días estamos a llegar. Comprometémonos a llevar a cabo una reordenación vial, a incrementar la presencia de la policía local, a crear un patronato de festas, a habilitar o Forte de San Damián como Museo do Mar, a remozar a Illa de Alumado Público, especialmente nas parroquias, dun xeito sistemático, a adecuar carreteras e pistas, rozas e cunetas, escoitando as necesidades dos veciños. Comprometémonos a levar a banda ancha a todos os lugares de Ribadeo e a ampliar a oferta educativa pública infantil. A procurar que as confesións religiosas paguen a contribución das propiedades que non son centros de culto, como o resto dos veciños. A impulsar o proxecto de execución dun centro multiusos, como xa comentei, a facer un parque para cans, a dotar un punto limpo de infraestructuras para acoller animales maltratados ou abandonados, e a facer de Ribadeo unha vila máis atractiva, acolledora, limpando, mantendo e mimando o noso patrimonio natural, cultural e humano. Un programa que se apoia en cinco pilares básicos. Teremos un portal de transparencia, un portal accesible e claro donde os veciños e veciñas tendrán acceso directo, sin resisto previo, a calquer xestión, expediente ou documento que necesiten. Fomentaremos a tan demandada Faianos participación ciudadá mediante creación dun consello veciñal integrado por representantes de asociacións, clubes, parroquias, etc., que faga chegar ao equipo de gobierno peticións e propostas que irán directamente ao pleno municipal. Este consello avalará unha vez ao ano a xestión de goberno, no cumprimento dos seus compromisos e a execución dos presupostos, presupostos que terán un carácter participativo. Solucionaremos o desequilibrio inversor e de servicios entre as parroquias e o núcleo urbano, investindo en infraestructuras e servicios nas distintas parroquias, e xa non habrá máis ciudadanos de primeira e ciudadanos de segunda. Planificaremos e xestionaremos ordenadamente os servicios sociales, para que non se produzcan baleiros na atención ás persoas máis necesitadas da nosa vila, como xa ha sucedido. E que a posta en marcha do noso plan de emprego municipal, teremos empleo. Crearense postos de traballo e fixaremos a población en Ribadeo, para que nadie teña que emigrar. Daremos solucións claras e firmes para o emprego, fomentando a contratación de persoas empadronadas en Ribadeo, empregos estables e de calidad. Mirade, con máximo respecto a todos os que están nesta mesa, hoxe en Ribadeo solo hai dúas opcións de goberno, os nacionalistas e os socialistas. As outras formacións xa nos presentan na súa propia cartelería como chave, non ten nin sequera vocación de goberno. Outras non son máis que un produto descafeinado de outras formacións que perderon o rumbo e afundiron. O goberno nacionalista quiso manterse sordo e cego á realidade. Que o faga.
pero que non vai conseguir é facer nosos veciños mudos e pardos, por moito que se empeñen. O goberno nacionalista din na súa publicidade que o Ribadeo depende de nós, non amigos non. Ribadeo non depende nin de vós, nin de nós, depende dos veciños. En definitiva, nós, os socialistas de Ribadeo, faremos un Ribadeo mellor, un Ribadeo de todos e para todos, un goberno transparente, un goberno con participación veciñal, un goberno accesible por, para e con todos. O noso compromiso, a nosa vontade, non é outra que gobernar, e poñernos ao servicio do povo, e xestionar os recursos municipales con rigor e transparencia. E por eso vos digo, vota por un Ribadeo para todos, vota por un Ribadeo mellor, vota por os socialistas. Ben, moitas gracias, Roberto. Estendeus un pouco, ben certo, no tempo, pero, bueno, como é a última intervención, levamos bastante ben de tempo, pois, permitimos máis ou menos que todos vayan a estende, pero sin pasarse, vale? Ten a palabra Jesús López Penamaz, candidato do Partido Popular. Moitas gracias, eu son previo a Francisco. Vamos a ver, nosotros tamén temos programa, non vamos a ver agora esta disposición, zoneus, máis é que non queira mirar, son 9 apartados, 72 propostas para facer en 4 anos. Realista e avalado. Ben, presentamos o nosso plan para gobernar. Eu, polo meu antecesor, dice que só hai dúas posibilidades para Ribadeo. Se me permite, eu aquí dixo 5, pero descubría o respeto a todas elas. Si os veciños depositan a confianza na miña persona o vindeiro 24 de maio, crearei un concello onde todos os ribadenses sexan partícipes. Un municipio aberto para todos e para todas. A miña prioridade é escoitar, non dictar. Atenderei as súas demandas e necesidades, porque esta é a función que ten que desempeñar un alcalde. Traballarei polo municipio e polos veciños de Ribadeo. Presentámonos para gobernar Ribadeo con capacidade suficiente. Durante 4 anos e 365 días ao ano. Non durante 15 días antes das eleccións. Moitas gracias. Ten a palabra Fernando Suárez, candidato do Bloque Nacionalista. Moitas gracias, José. Pola parte que me toca, pola parte que nos toca, comprometémonos a seguir traballando, igual que viñemos facendo nestes últimos 8 anos, desde a alcaldía. Anteriormente estuvemos no goberno en outra posición, sendo parte dun equipo de goberno que non presidíamos, pero con goberno presidindo desde o ano 2007, 8 anos. Prometemos seguir traballando con ilusión renovada, absolutamente, seguir traballando estando a pé da xente e traballar para levar a cabo inversións vitais para o futuro de Ribadeo. Agora, por exemplo, co desenvolvemento do Plan Xeral de Ordenación tendo a economía municipal saneada que xa nos permitiu, por exemplo, aumentar as inversións en distintas infraestructuras, en camiños, en estradas, en parques, etc. Temos agora, co novo plan, que abrir, por exemplo, neste mandato, novos viados. Por exemplo, o novo que debe conectar a rotonda da Autovía 8 en Vilaselán coa nova rotonda que ten que estar diante da Estación Vella do Tren Mineiro e daí conectar coa Avenida Rafael Fernández Cardoso. En definitiva, temos que seguir traballando como somos, cos pés na terra, con sentidiño, pero tamén con determinación e sen engurrarnos diante de nada nin de nada. Os ribadenses, sabedes perfectamente quen somos. Somos xente responsable, somos xente con capacidade intelectual e de traballo, somos xente que traballamos na defensa dos veciños e das maiorías sociais. Somos xente que defendemos os proxectos ambiciosos como os que estuvemos esta noite debatindo encima da mesa, pero tamén, cando chove, cando fai mal tempo, cando hai desgracias, cando hai incendios, cando hai problemas, estamos aí, ás 9 da mañá ou a 1 da mañá ou ás 5 da mañá. Estamos aí sempre. Sempre que decidamos estar en política, seguiremos sendo así. Eu tamén destacaría, digamos, que é o que a imaxe que de Ribadeo non é a que teña eu, senón a que teñen de nós os nosos veciños e a que teñen de nós os nosos veciños de outros concellos. E ven que nestes anos Ribadeo, a diferencia de outros concellos entre de nós, remozouse, renovouse, aproveitamos as oportunidades. Ben é certo que temos que seguir practicando unha democracia desde abaixo,
Seguro que vamos a ter paus de rodas. Seguramente, como decían aquí, en algún momento, a determinadas inversións virán en función de se goberna un ou goberna outro. É lamentable, pero seguramente seguiremos demostrando e conseguiremos os objetivos finais, os que para unha administración como é a Deputación que valen os papeles para dar casi 2 millóns de euros a outra, non lle valen para dar uns pies de construcción. Seguiremos tratando aos que nos votan, aos que non nos votan. Sempre o fixemos así. De feito, cando eu entrei en política éramos 3, agora somos 7. Non sei o que seremos dentro de 15 días, só sei o que fomos hasta agora. E seguiremos sendo como somos. E seguiremos utilizando o dito de mandar obedecendo. Mandar significando de gobernar coa forza que nos deades, pero tamén obedecendo a voz do povo. Ese é o noso sentimento dos 25 homes e mulleres que facemos esta lista cremalleira desde o primeiro ao último, desde a primeira e a última. É por iso polo que nos pedimos o noso voto. Saúde, boas noites, boa sorte e viva Ribadeo. Definitivamente, si no ven ya, a gran vila de referencia entre Ferrol, Avilés y Lugo. ¿Vale? Y eso ganaremos todo. A eso ganaremos todo. Muchas gracias. Gracias.